quero dar a benvida e ao mesmo tempo mostrar a miña satisfacción por como se desenvolveron os resultados. Cando se inauguramos, temíame que non se pudieran realizar. O primeiro día anunciouse por parte das autoridades sanitarias que estaban prohibidas as reunións de varias personas, pero logo non afectaban a estas convocatorias se tiñan realizadas. Por eso, o temor se disipou e chegamos a esta cuarta xornada onde, despois de ver as anteriores os aspectos culturais, artísticos de Viño, en forma das fotos de Xoaina sobre arquitectura e escultura de Xacobea, donde Kiko Cadaval, de forma literaria e ingeniosa, falou sobre historias de caminhantes, de peregrinos, etc. Nunha segunda xornada abordamos o aspecto económico, forma de expectativas que ahora mesmo desperta a oficialización do camiño que reivindicamos nesta xornada, o camiño da Ría de Noia de Santiago. Na xornada de onte abordamos aspectos históricos, a documentación antigua de unha maneira de media que dá justificación a nosa reivindicación. Na xornada de hoxe chegamos ao aspecto político, o que as autoridades e a administración poden dispoñer para que esta nosa reclamación histórica vai a ser. Non me quero nada máis, porque son os nosos tres invitados de hoxe, en lugar a alcaldesa de Lousán, Teresa Villaverde, que é en este momento a presidenta da Asociación dos Concellos que desde a Ría de Montes de Santiago estamos intentando se nos recoñeza oficialmente. A súa esquerda está o alcalde de Outes, Manuel González, e a miña dereita a directora xeral do turismo, Nava Castro. Porque é seguro que todos os coñecen, unha vila preciosa donde teñen un viño extraordinario e eu os amigos de Intenta. Gracias por a presencia. Xa va a hacer intervención. Alcalde, bueno, estaba de ritmo aí, pero non empezo, non teño ningún problema. Sí, se nos parece ben, como está? Entón, pois, empezo non sei despois preparando. Sí. Estamos ben de tempo. Bueno, vou a sacar isto primeiro porque se me expresarei mellor e me entenderedes mellor. Bueno, vou ir a todas e a todos, non perde nada. E grazas por estar aquí. Da que xa o fixo Xan, quero darle a benvida a Teresa Villaverde, a alcaldesa de Lousán, e a Nava Castro, directora de turismo, por acompañarnos, e a Terra de Outes por organizar e desenvolver estas jornadas que creemos que son tan interesantes e tan importantes desde o punto de vista cultural, turístico, desde todo o punto de vista para nos conocer. Ben, claro, eu cando me convidaxedes a participar desta palestra, con Teresa e con Nava, me surdiu de alguma maneira un dilema, non? Porque eu son geadiño e mirei o título do que é a mesa, como algo así como Xacobeo como oportunidades con esta redonda, non? Así o din eu. E dixen, bueno, entón, falarei disso. Tratarei de falar disso no que sea na perspectiva do Concello, da perspectiva municipal. E depois mistúranse tamén outras dúas
as cousas, claro, pues, o alcalde ahora de Outris, pero tamén este tema, o tema do desenvolvemento económico, bueno, pues, me colle no meu negociado profesional, ¿no? Sou economista e, bueno, algo teño traballado sobre estas cuestións. Entón, ao final, xa non sabía exactamente que cuestións tocarse, desde o ámbito máis académico ou desde o ámbito máis político, ao final, será unha cousa, un mix, aí, unha cousa, un revolto, que a ver como é. Claro, o primeiro que fixen, que son un ensinante de guiadiño, os acudemos por primera desenvolvemento, dixen, bueno, vou dar unha volta, vou dicir, o camiño de Cruz 9 como oportunidade de desenvolvemento económico local para os concellos, para outros en concreto, e para os concellos da comarca, non? E aí onde vou centrar de forma, xa digo, con dúas ou tres ideas que desenvolví ou poden desenvolver nestes días pasados que seguramente complementan perfectamente e enriquecen Teresa Mañez Nava. A verdade é unha circunstancia que, bueno, son alcalde de ano e pouco, digamos que o proxecto de camiño da Ría de Cruznoia leva tempo andando, además coa sociedade civil moi activa, con xente de outros moi implicada, e tamén, desde o punto de vista político, bueno, pues, case son ben chegado e aí onde, para dar cuestións concretas, penso que Teresa despois nos vai a comentar, nos vai a iluminar, non? Eu simplemente, por facer eso, unha reflexión xeral, non? Sobre a importancia que pode ter isto no noso desenvolvemento económico. Para iso temos que poñer en contexto. O contexto, o primeiro elemento do contexto, do meu punto de vista, é a importancia que temos en día o sector turístico. O sector turístico, en liñas xerais, na economía galega, na economía española, pero na economía do noso concello, por exemplo, que eu creo que cada vez, ainda agora estamos vivindo un impasse con a situación do COVID, a ninguén se escapa que é un sector clave. Se colléramos os investimentos que se están facendo a nivel empresarial hoxe en día ou nun horizonte temporal nos últimos 36 meses ou 3-4 anos en outros, non creo que me engane se digo que o sector turístico é con moita diferenza ao sector onde máis está investindo dinheiro, a máis de forma importante, proxectos en temas de restauración e sobre todo en temas de hotéis, proxectos que ahora mesmo están en marcha, proxectos que xa están consolidados e hoxe en día podemos dicir que seguramente despois do sector máis queiro, evidentemente, pois é xa o segundo sector económico de importancia no noso concello, non sei se de comarca, pero por aí andar, non? Entón, claro, esa é a primeira cuestión. Estamos falando de riqueza, de emprego, dada a cada vez maior importancia do sector turístico. E volvo a dicir, non somos seguidos ni moito menos a ese fenómeno. Hoxe en día, só por dar dúas ou tres pinceladas, estáse a construir un hotel que vai ser o primeiro hotel de 4 estrelas na nosa comarca no noso municipio, en Caldo. Está aquí que está ben inaugurar a familia unha segunda casa rural tamén aquí, moi cerca de aquí. En fin, hai proxectos diversos. Estou seguro que en toda a comarca estaríamos nesa mesma línea. Por non falar da restauración, moi consolidada, zonas como aquí do Freixo, tanto riqueza e creación de emprego. Este é o primeiro elemento do contexto. O turismo como sector clave. O segundo elemento contextual, témolo aí, é a potencia que ten o fenómeno xacobeo. Supoño que é o que despois nada non vai a falar, pero bueno, é un fenómeno cultural e turístico global, posiblemente o máis importante de Galicia, o xacobeo, como un atractivo esencial, como un recurso ademais específico noso. O recurso, é dicir, específico non só de Santiago, senón tamén de Galicia, non? Digamos que foi o éxito do punto de vista turístico máis importante nos últimos anos. Non se habería, antes non habería, non? O digo porque iso quere dicir que é un potencial que temos aí, é un instrumento de comenzar que temos que aproveitar, non? Simplemente fago aquí, me meto en cuestións que non son do meu campo, do tema do turismo e tal, é un recurso, o xacobeo é un recurso específico. En que sentido? Que
E por iso é importante, do punto de vista turístico, que os apoios só se pode celebrar en Galicia, en Santiago. Eso quero destacar a importancia disto, é dicir, como debemos concebir desde o punto de vista do turismo, non? O turismo ten que basearse en recursos que son específicos dun territorio, vale? Pois, recursos que son únicos dun territorio, que evidentemente está a importancia do Xacobeo, do punto de vista cultural, do punto de vista da experiencia que significa, pero construirse sobre algo sólido, sobre unha experiencia histórica, sobre un relato histórico. Esa é unha cuestión importante. Non podemos inventar cosas de nada. Vale? Por eso, por exemplo, nós aquí le damos moita importancia hoxe en día a algo que está ainda por desenvolver, que é a carpintería de Ribeira aquí en Montes. Un recurso específico, porque onde foi o epicentro da carpintería de Ribeira en toda Galicia. Iso temos nós non ten en país. E a partir de aí construímos un activo turístico que hai que poner en valor. Vale. Digo isto, fago esta referencia aos recursos específicos e distintivos sobre os que se ten que construir turismo. Entón, o Xacobeo é un recurso que temos os galegos dunha importancia brutal. Agora estamos moi condicionados, non? Pero igual non ven, non será como ao mellor estaba previsto que fora, pero é un recurso dunha importancia clave que atrae centos de miles de persoas e, bueno, nós estamos falando dun camiño de Santiago pola ría de Montsenoia, por tanto, evidentemente non podemos ser alleos. Aquí hai unha experiencia, un punto consolidado que atrae a centos de miles de persoas todos os anos a Galicia. Ben, por certo, os recursos, ademais, crean identidade, é dicir, é importante que o turismo, esa experiencia que se vive no turismo, estea sustentadas tamén neso, na identidade, non? O que nos falaba antes, non? Bueno, pues para nós é tan importante promover a carpintería de Ribeira como un elemento de atracción turística como para proxectar diante da nosa xente, diante da nosa población, que foi a artífice histórica da importancia da carpintería de Ribeira, a importancia que ten. Porque moitas veces eu teño que explicar, eso que son de familia de carpinteiros de Ribeira, que isto foi único. Tendemos moitas veces a despreciar, non? As cousas nosas, e a veces é así. Entón, por eso digo que ademais creamos identidade se facemos ben as cousas, non? Se facemos ben as cousas. Bueno, entón, non me vou estender máis, pero por que penso que o camiño, por que pensamos pode ser un gran activo, unha gran oportunidade, o camiño de Santiago, o camiño da ría de Montsenoia? Pois, desde dous puntos de vista, digamos, o camiño pode ser unha oportunidade desde dous ángulos, vale? En primeiro lugar, porque é un recurso específico en si mesmo, é dicir, nós temos un camiño que mesmo está traballando na historicidade, non? Que é, digamos, propio deste territorio, é dicir, hai unha historia, quizás neste territorio que ten os concellos esquecida, non? Pero hai unha historia de séculos, vale? E, por tanto, en si mesmo, o camiño de Montsenoia é un atractivo, vale? É algo que a xente pode vir a ver, a desfrutar, vale? Para mí eso é unha cuestión esencial, e aí vou a dicir, vai ser importantísimo, vale? Evidentemente, que se reconeza como tal, como camiño oficial, vai ser importantísimo todo a historicidade, é importante estas charlas que estamos tendo, vale? É un atractivo en si mesmo para nós, para o territorio, para atraer digamos, turistas, para atraer persoas interesadas no noso territorio, pero, dentro do meu punto de vista, casi é tan importante como de outra vertente, que é un instrumento da importancia do Xacobeo. Por qué? Porque eu penso que é un instrumento clave que nos vai servir para atraer xente para dar a conocer outros recursos que temos no noso territorio e no noso concello. Eu creo que ese, porque a ver, a nosa vida, que damos nome, o noso seu destino, é un dos grandes desconhecidos a nivel galego. Ahora cada vez menos, é verdade, pero temos moito que conocer. Eu falo tamén agora dentro do concello. Entón, para nós, pois, é unha oportunidade tremenda, é un instrumento fundamental, non? Ter, bueno, se non é un camiño xa reconhecido no Rego, itinerario cultural, que sirva para a xente, para que coñezan o noso territorio, para que coñezan, por exemplo, a carpintería de Ribeira como pois, unha tradición artesanal, histórica, de carácter industrial,
industrial e como, pois, alrededor de todo iso, se xera un patrimonio. Ou, tendo que non sabe a importancia de todo o que teñen as minas de San Pedro. É un exemplo. Ou, para dar a coñecer as especificidades da nosa gastronomía. Evidentemente, os recursos gastronómicos en Galicia son, en xeral, moi importantes. Particularmente aquí, o berberecho, as navallas, non vou dicir de onde o berberecho, é da nosa ría. Si entramos en un debate casi de nada. Quero dicir, por tanto, que para nós, para o Concello de Outes, o camiño é unha grande oportunidade para darnos a coñecer. Para darnos a coñecer. E para ensinarle aos nosos visitantes que poden vir, digamos, buscando a experiencia asociada ao camiño, pero que van a ver o que temos e que poden repetir despois, visitando a nosa comarca, pois visitando o seu destino, dando un paseo de Joaquín Vieta que temos aquí, unha embarcación de produto da experiencia histórica da carpintería de Ribeira, tomando os berberechos no restaurante do Freixo e logo ir a visitar as minas de San Pins a Dousar. Para nós é como iso, non? É como iso o camiño e a oportunidade que nos é. Entón, desde o punto de vista máis político, non? Tamén é certo, non? Que hai que ver como imos desenvolvendo iso, como encaixa no noso proxecto de desenvolvemento a nivel local, non? Bueno, temos que ver como é o general, aunque non se está traballando nisto, e, bueno, porque evidentemente hai outros sectores económicos no Concello que de alguma maneira hai que buscar compatibilidade, non? E sustentabilidade entre o desenvolvemento turístico e eses sectores, non? E o desenvolvemento deses sectores. Entón, evidentemente hai incertezas, hai cuestións que temos ainda que perfilar, pero, bueno, evidentemente, a nivel do noso Concello é unha aposta clave, unha aposta fundamental do punto de vista turístico. E nada máis, foi un pouco que pensei, o que ensinei e que nos traslado agora e moitas gracias a vocês. Non interesa. Bueno, antes de nada, agradecer que me convidara Terras de Outes, asociación, a este evento, a estas jornadas. Segundo, felicitaros por esta iniciativa e por outras máis que van tendo ao longo do tempo. E despois tamén, non me poso os asistentes, que agradecemos aquí presentes, pois agradecerles que aquí, que sei que hoxe tiña unha xenda complexa e hasta onde a última hora non pudo precisar como esa actitud que iba a estar aquí non. A Nara Castro, que é a directora de Turismo de Galicia, a parte de Secretaría de Turismo, que este hoxe aquí aparte outra cousa. Cando empecé a exponer, pode ser que se confunda porque os políticos temos o defecto. Bueno, eu que percibo cando falo na xente, de que como sabemos o que estamos a facer, pensamos que todo o mundo sabe o que estamos a facer, e ás veces non. Entonces, vamos a falar de ARB Ría de Burusnoia, vamos a falar de a Asociación de Concellos do Camiño Ría de Burusnoia. Entonces, xa a xente dice o camiño, a itineraria cultural, a xente se confunde porque non está traballando diario nesto. Así traballa, o sea, non paramos a traballar nesto. Entón, antes de nada, aclarar isto, turismo, importantísimo. Estamos traballando a través de agrupación de Concellos da Ría, e aí, pois, dende nada, e o seu departamento sempre, dende o principio, pois, en unha cuartía, e pouco a pouco foi confiando no noso traballo colectivo, e nos apoian sempre con convenio que firmamos ano a ano para poder ir facendo iniciativas turísticas na comarca que benefician a outros, que benefician a nosotros, que benefician a todos os SAME, a todos os concellos de la región, non hai aquí. Gracias por eso y por asistir hoxe aquí, é un placer. Vamos a seguir vivindo. Aparte de eso, decir que este ano, quero que saibas, que, bueno, se me fixo coñer por contactos moitísimo mellor que nós, levamos uns anos con incremento de visitantes
progresivo. Este ano foi especial, pois, por desgracia, para todos está sendo, e esperemos que non dure moito todo isto, pero este ano, dentro das circunstancias, pois, a hostelería, todo o sector turístico se resentiu menos do que esperaba a sentirse decir. Non se pode calcular con cifras do ano, pero hubo ocupación e hubo traballo para poder manter os negocios. A ver que pasa ahora no outono e no inverno, que son tempos duros, pero seguiremos traballando eso. Traballamos en facer ver ao exterior, tanto a nivel Galicia como a nivel de todo o territorio, de ver que éramos un destino seguro. Creo que se implicaron moitísimo o sector da hostelería en participar en todo ese proceso, en implantarlo. Se comprobou si os que estaban as auditorías que se fixeron para ver como tenían instauradas as medidas, e a verdade é que quero tamén desde aquí agradecer a implicación de todo ese sector, facer que esa imaxe fose non somente unha intención, sino unha realidade. Vamos a seguir traballando. Eso por unha parte. E temos un territorio maravilloso, e temos que creer, temos unha historia que tamén temos que non solamente para dar a coñecer, sino que é como pobo, como marca, porque agora o turismo non é solamente outros, non saben, non é, sino que a xente cando viaxa, cando viaxamos, imos a un destino e miramos que ver nunha zona, non? Que sitios visitar. Entonces, coñecer a nosa historia, coñecer a importancia que tivemos en outros séculos, eu creo que como pobo nos enriquece, nos fai sentir máis orgullosos de nós mesmos como pobo, non a nivel individual. E estes proxectos, tanto como o outro, que van entrelazados, porque xa Coveo, tamén Santiago, turismo, se retroalimentan mutuamente, son pois un incentivo ao desenrolo cultural e desenrolo económico, como moi ben dixeches, de moitísimos sectores, e que tamén aquí fago un chamamento para que a poboación, para que dende as reflexións como a que hoxe nos convoca aquí e outras que hai no territorio, fagan cursos encaminhados a despertar a iniciativa privada para aproveitar todas estas cousas que se están a facer. Actividades de tempo libre, que hai moitísimo potencial, moitísimo, en cada territorio distinto, en algúns compartido, pero moitísimo potencial. En algúns casos, falo tamén do meu territorio, que non sabe, que decidimos moitísimos visitantes ao Mirador da Muralla, que foi un éxito rotundo o arreglar, o facer ese proxecto que está todavía por mellorar, pero ten moitísimos visitantes este último fin de semana. Pero creo que o que é a sociedade tiña que ver aí un nicho de emprego, de autoemprego, e facer pues, diferentes actividades. Temos lances, temos explotacións diferentes que visitar, rutas a cabalo, rutas de senderismo, descensos, bueno, todo o que se nos pode ocurrir. Entón, eu aí sí que desde as asociacións para axudar os concellos que tamén o facemos, pero dinamizar e facer que incluso levar aos institutos como aos centros de formación profesional onde fan actividades de tempo libre, decir que a nosa comarca é un sitio para poder xerar emprego, autoemprego, para poder quedarse e enseñar o noso territorio. Ben, teño preparadas unhas diapositivas que vou aí pasando e vamos a ir explicando. Vedes, coñecedes as imaxes que saen porque son do noso territorio. E eu queria vos decir que levase moitísimos anos traballando, inda que non sexa de maneira sistemática, sobre intentar que fose reconhecido o Camino de Santiago da Ría de Bolsonaro. Asociacións culturais, historiadores, arqueólogos, todo tipo de persoas da sociedade civil, como tamén do gremio da cultura, levan traballando concretamente nos distintos concellos, pero recordade, Noia Histórica, as chaves de Xerardo, as de Pedro, de Xa Mariño, de moitas de Conchaluz, de Clodio, e de máis xente que non recordo agora mesmo o seu nome, pero que non creo que se sintan excluídas. Todas
facendo, pois, dar a coñecer ao público, saindo, pois, saindo en diferentes medios de comunicación, indo en diferentes eventos, donde daban a coñecer que existía unha historia, que existían uns datos e que tiñamos que todos pelexar por conseguir que este camiño fose reconstruído. Despois se implicou diferentes marchas, que algúns se recoñecerán nelas, a asociación pois tamén de Amigos do Camiño, toda a rede de Muros Noia, xente, hai unha asociación turística que ten o mesmo nome, que tamén o quería ter repito, que se confunde con rede, pero que é unha asociación que se agrupa os hosteleiros da ría e que tamén presentou no seu momento pois tamén moita inquietude, moita actividade, moitas ganas. A mí non me fa difícil implicarme, pero vin a outras moitas veces a reunirme con eles, porque era de xente tamén aquí de outros, presentaron, era de outros, e logo se foi agrupando a asociación xente de todos os outros municipios. A partir de aí, surgiu en todos nós, pois que non se podía parar, que era un camiño longo, de longo percorrido, non de conseguir o objetivo a corto prazo, pero que había que empezar a moverse e aglutinar todas esas sinerxias, aglutinadas nun único objetivo. Empezamos a reunirnos en diferentes no Concello de Los Ángeles. A verdade é que non sei ben porque se decidiu así naquele momento, pero empezamos a reunir ali, se constituiu pois, unha mesa na que acudían, non podemos olvidar, verdade, que antes me despeta, a hora de falar do Corpus Apostólico, que é un elemento máis do camiño a Santiago de Ría de Muros Noia, un elemento non é un elemento máis, é un elemento único e que temos que aproveitar tamén dentro deste reconhecimento do camiño como un elemento poderoso a hora do seu reconhecimento. Hubo xornadas para mí moi boas e enriquecedoras en Noia, non sei se vai usar porque teño por os dos persoais a cronoloxía destes 2 últimos anos se me agolpa. Non sei se fai 2 ou se fai 3 anos, pero recentemente unhas xornadas maravillosas sobre o Corpus Apostólico, na que estuvo Xerardo, na que estuvo unha arqueóloga, na que estuvo Pedro, na que estuvo, moito máis xente e que non pudo asistir todos os días, pero que si aportan datos históricos fundamentais tamén sobre a importancia dese porto. Ese porto non o temos tamén que tomar como algo que non é de aquí, sino o Ría de Muros Noia nos compendia, nos aglutina a todos. Os concellos, unha vez que se reuniron en alguna mesa, pois asociacións culturais como a Noia Histórica, como a turística, a Asociación Turística Ría de Muros Noia, como outras empresas de Potosí se quixeron anexionar que quixeron tamén participar nestas mesas, pois os concellos xa vimos a necesidade, ou xa sabíamos, pero aquí hai que facer algo máis, todos os que formamos parte do camiño. Despois, eu non vou aí paso a paso, se non votamos moito tempo, pero reunir a todos estes concellos, que os tenes, para firmar un protocolo de intención para a colaboración entre os concellos de Muros, Outes, Noia, Tortosa, Los Ángeles, Rois, Lión, Ames e Santiago, para a promoción conxunta do Camiño de Santiago por a Ría de Muros Noia. Parece algo simbólico que non ten, pero tampouco moi importante. Eu creo que si o é, porque reunir a todos os concellos, ir ao Salón de Plenos na Noia e firmar aí, isto é un primeiro paso que parece que non compromete. A partir de aí tenes unha diapositiva, pois unha das mesas que se celebrou, na que está a Histórica, está a Xerardo, está a Asociación Italiana, está a Asociación Turística, están representantes de todos os concellos que ahora acabo
a partir de se estableceu unha dinámica de reunirnos cada mes, cada 2 meses, e non parar en ningún momento, ¿no? De traballar. A partir de aí empezamos a consensuar coa Dirección Xeral de Patrimonio o procedimento para conseguir unha delimitación do camiño da Río de Moros-Noia e, por lo tanto, o seu reconhecimento como Camiño Oficial de Santiago. Limitar a programación de actividades e eventos alrededor do camiño ata ter consolidado un tratado de estructuras de xestión. Explico aquí. A veces en moitos camiños houve conflictos porque facíanse rutas distintas, publicidade distinta, e ao final eso que era malo para o propio objetivo que perseguíamos, porque establecíanse pelexas moito máis para o xeito, loitas improductivas e que non levaban a ningún sitio. Se respectou, hubo sin peregrinacións, pero sempre se impoñen os logos determinados e non crear discordias entre concellos. O que se existía en todas as reunións era que tiñamos que deixar de mirarnos ao noso propio emprego e mirar na colectividade que era todo o camiño e conseguir un objetivo, que era que fose reconhecido. E crear un órgano que integrase os 9 concellos e tal xeito que a responsabilidade e esforzos orçamentarios fosen compartidos entre todos os concellos. Traballar tamén coa Igrexa o tipo de reconhecimento outorgar aos peregrinos do Camiño da Ría de Moros-Noia. Entón, aí é onde empezamos con 4 objetivos, ¿no? Elaborar un estudo sobre a estabilidade do camiño, porque ainda que había moitos traballos feitos por diferentes persoas sobre certos elementos da historia, na legislación, na reunión que mantivemos na Dirección Xeral de Patrimonio, se nos di que hai que facer dun xeito determinado, que ten un procedimento a seguir. A primeira é presentar documentación de todo o que se teña feito, os actos culturais que houve tamén, dos datos históricos recollidos nos diferentes arquivos, facer un estudio ben feito, ben fundamentado para presentar en patrimonio para que se nos recomienda a estructural. Se entregou, tamén decimos que temos na última reunión que tive con o conselleiro, pois en primavera, se nos trasladou que este último trimestre estaban, porque antes non tiñan persoal, estaban centrados noutro proxecto da UNESCO importante de outra ruta, e agora que están centrados traballando no noso, analizando, eu teño datos da parte da Dirección Xeral de que si van ben, do que van vendo, que están ben presentados, que hai moitos datos de historicidade. Si temos algo que corregir ou algo que engadir, non lo van a, unha vez finalizado ese traballo, non lo van a trasladar. Decimos tamén que, para empezar, non tiñamos recursos para facer este estudo sobre a estructura do camiño, o fixemos con recursos da ARB Ría de Moros-Noia. A historicidade se fixo para que non fose un freo non ter financiación, dixemos nós que vamos a apostar por o camiño, por o coñecemento, e vamos a aportar entre todos os concellos para que isto se poda facer e presentar ante o patrimonio. Escolleuse entre varias, unha empresa que ten solvencia técnica constatada. Vos supoño que nestas jornadas tiveches unha das persoas que colaborou tamén aí, que foi, non estivo Mario, o arqueólogo. Sí, claro, eu decía, non sei quen sabía porque chaman en Mario, pero sí, esa persoa. Entre outros, como son un equipo, porque historiadores, arqueólogos, arquitectos, e que tiveron premios, por exemplo, no Camiño do Norte, ao seu bom facer, non? Entón, non fixeron, por eso apostamos, intentamos seleccionar dentro da solvencia técnica das empresas aquela que nos ofrecese con maiores garantías de éxito. Esperamos que se sexe. Tamén non nos quedamos quietos, seguimos traballando e encargamos tamén, pero xa con
todos os concellos do Camiño de Santiago, económicamente, a aportación de todos eles, a delimitación do camiño. E a delimitación do camiño? Pois mirando, non queremos levar por aquí ou por... non. E con datos históricos, algúns, recentemente ainda, volvendo a revisar, me comentaba un dos técnicos que forman parte dese proxecto desa empresa, que encontrará algún mapa moi activo en la que se recollía parte do camiño e do itinerario que eles están a facer. Todavía non conhecemos os alcaldes, por iso non se pode tampouco decir aquí cal é o trayecto. Hai varias propostas, unha que ten máis peso, iso que nos traslada, que ten máis peso que ninguna das outras dúas, peso histórico, queremos decir, e que unha vez teñamos o informe de historicidade, pois eles presentarán a que ven, se a data se va cumplindo e temos en decembro o informe de historicidade, que presentará o patrimonio analizará e desconstruirá cal é ese trazado. Decir que o trazado do camiño é un BIC, é dicir, un ben de interés cultural, que ten unhas aceptacións, que hai que expoñelo, é un proceso longo, que a xente tampouco comprende moi ben, pois hai que expoñelo ao público, vai haber moitas alegacións, están os plans xerais da Organización Municipal dos Concellos, dos Peixóns, ten que ser compatible, pero sin nunca afectar o camiño, iso é un punto máis conflictivo, supoño que vos imaginaredes por qué, non? Está pode ver afectar as instalacións industriais, ou vamos a esperar que non, e polígonos industriais, e ese tipo de historia que son os que fan que os concellos aí por presión e tamén queren compatibilizar o camiño co desenrolo industrial do territorio e urbanístico, pero que non pode frear. Eu creo que vai a ser un momento de conflito, un momento de presentar alegacións, un momento de falar moito, de charlar, pero que non nos vai, estamos todos convencidos, non, Manuel, de que non pode frearnos a ninguén eso e que vamos a apostar polo camiño, porque, como é moi ben dixo, é un revulsivo económico, cultural e social. No momento non temos máis que pasar por concellos que xa o teñen, uns próximos para a costa, outros para o interior, e vedes continuamente un fluxo de xente continuo que compra, visita, coñécenos, come, dorme e dinamiza a nosa economía, a parte do carácter espiritual que tamén se pode negar, porque hai unha cegua, acellouse toda Europa alrededor do Camiño de Santiago, non? Como así todos coñecemos. Aí vemos, pois, cando firmamos Bebes en Santiago, que se presentou, non sei, non creo que foi no 98. Isto de ir pasando follas en diapositivas ao mesmo tempo falando e conectando co público non é algo tan doado, como podedes ver. Foi a finales do 18, suscrito un convenio entre os novos concellos, aí estamos en Santiago de Compostela, todos nós, para financiar o traballo de delimitación do camiño que antes nos decía que foi asumido por todos os concellos. Esa é a imaxe que xa coñeceredes pola prensa, seguramente. Intentamos, dentro das actividades, pois, o que antes nos dixo, non pisarnos, non facer cousas que en conflicto, orientar a comunicación sempre, camiño. De feito, fixámonos que en un momento tuvimos ata que cambiar de nome, era Camiño Inglés, e entón, agora mesmo, eso non era posible, chegamos a Camiño da Rilla de Compostela, Santiago de Compostela, porque Camiño Inglés xa vai, era incompatible facelo así. E ese ano, pois, decidimos intentar colarnos é unha palabra que non me gusta, senón paseniñamente introducirnos para mostrar ao exterior o noso territorio e o camiño, o sea, a historicidade do noso camiño, non? E así, pois, entramos na programación da Cima Hispano-Italiana de Roma de aquel ano, do 2018. A cima política non se recordades, foi cancelada por os problemas en Cataluña, pero sí se celebrou a cultural e, ainda que foi un vídeo, non está
Fran, Sí, marchou, pero foi unha viaxe accidentada porque se suspendeu o voo e donde íbamos Fran e Maseo e tive que volver para sin poder chegar, porque non chegaba despois a conferencia que iba a dar a señora Laura Foxo pois no Instituto Cervantes de Roma e na que asistía pois, numeroso público, como non iba a chegar, pois tive que regresar. Pero bueno, é algo para recuerdo. O caso que se celebrou, o caso, o objetivo non é que fora eu, senón é que se dese a coñecer o noso territorio, que o historiador dese datos históricos de o Porto Apostoli, de o Camiño de Santiago, e que nos coñecesen un pouco máis en Europa. Outra das líneas de acción moi importante que nos otorgaba certa seguridade de acción foi estreitar lazos coas rutas de peregrinación marítimas. Peregrinacións puntuais, como a de recordarán Nava, de un radio de 40 embarcacións irlandesas, logo hubo unha tamén de franceses, navego camiño. Arribou dúas veces no Porto de Muros e contou co apoio da Vía da Estrela para facer o traxecto final da peregrinación para Compostela. Travesía Náutica Xacobea, que é un produto deseñado pola Xunta de Galicia e a Asociación de Clubes Náuticos de Galicia, con convenio específico co Cabildo Catedralicio. Recoñece a peregrinación desde Ría de Vigo ata Compostela, con porto de chegada na nosa ría, completamente no que temos el náutico de Portosí. Sobre este produto, tamén dicir que a día de hoxe a única ruta de peregrinación marítima a Compostela que se comercializa en mercado aberto e da que haxa regatas, concentracións e outro tipo de actividades, o único produto turístico que calquera persoa pode contratar a día de hoxe é o noso, é dicir, a chegada a Ría de Muros Noé. Aquí tedes a mostra de que hoxe mesmo este produto está en comercializa unha empresa chata de Vigo. Podedes ver aí como tamén se fixo unha promoción importante en que se inventaron actividades, se centraron en eventos alrededor do camiño hasta ter consolidado un tratado entre diferentes medios de comunicación a nivel estatal, no que se fala de peregrinos a pie e a Torrevega, aventura na Vega polos Noé, que se entrelaza camiño, turismo en todas as explicacións e que tuvo unha repercusión, non vos leo todas porque se está toda na pantalla, unha repercusión grande que podemos, cando vamos a Fitur e a outras que hai específicas do camiño, se percibe que non somos xa descoñecidos, o sea, que xa a xente presta atención, hai que focaliza, coñece e cada vez se nota unha maior efectividade neses campos, ou por lo menos o perciba, non sei se son demasiado optimista e as persoas que están a vez nada lo recomendarán, despois creo que son moi optimista, non? Hai que ser, porque se non eres optimista, ao mellor con tantos é un camiño tan longo que entonces tiraría da toalla e diría, isto, pero non, hai que ser máis posibles, moi poucos pasos moi paseniños, pero para al final conseguir o que todos pretendemos e seguro que vos estades de acordo comigo neso, que non hai que tirar a toalla, que todos temos que seguir loitando por isto. Día a día, ano a ano, con cada acción. Aí, con a creación do órgano dos 9 concellos, que se asinou, e, bueno, a data era moi importante, o 3 de agosto de 2020, xa estamos agora. E aí pasamos a outro punto. Tivemos unha reunión a principios deste ano, a Consellería, na que se nos fixo, que non chegamos a tempo, porque a veces os propios alcaldes, esta parte que nos expliquei fai un momento, que era de cando chega a exposición pública, o traballo que aquí nos comentaron alén do que toda esa reunión, que había concellos que levaban 17 anos para conseguir o camiño. Espero que non se nos conte os que levamos a traballar, e hoxe estamos pasando dos 17, os que levan traballando en Ciudad Civil, dando a coñecer, pero non chegamos ao inicio, que hoxe é o inmediato.
Entón, empezamos a... non paramos, tampouco non podemos parar a pesca racional de inmediato, porque, bueno, pues temos que conseguir algo de cara a... E tamén aí o conselleiro tamén nos decía que tiñamos que ir hacia un itinerario cultural. Perdón, es que se me tenes que permitir volver a ir a las gafas que se me empañan muchísimo, como a todos, supoño que a más experiencia. Se nos dixo que empezásemos a traballar aí. Entonces, a través do párroco de Noia, don José, nos conseguimos unha entrevista con o arcebispo e tamén o deán. Foron receptivos e empezamos a traballar quedamos en presentar a finais deste mes, principios de novembro, o documento que nos van a presentar os luns e nos abre a todos os alcaldes que estivo facendo que somos unha empresa que temos tratado dun itinerario cultural para que non sexa os kilómetros ningún impedimento, para que se poden visitar moitísimos elementos xacobeos que hai ao longo do camiño e que non están xusto pelo camiño, que hai un pequeno desvío para que cada un deles nos poda selar e podamos conocer todos eses seres dentro de diferentes concellos a Compostela. Se o temos a Compostela, podes empezar a peregrinar de cara ao ano que ven hacia cara a Compostela desde a Ría de Noia e a xente o importante é que se transite o camiño, que empece a haber peregrinacións, porque aí xa é un feito constatable e que xa se empeza a establecer unha dinámica que é imparable e que tamén constitúe un elemento dinamizador, non? Aí tedes, agora vamos con o traballo do 2021, que xa estamos nel, que é a definición do trazado do itinerario cultural, que presentará a luz, o deseño do programa de hospitalidade, traballos de recepción, no que os concellos temos unha parte importante de protagonismo absoluto e responsabilidade, e a comunicación e promoción. O 19 de outubro, xa vos digo que o luns a presentación da proposta do trazado, a primeira semana de novembro, peche do itinerario para concello, a segunda semana de novembro, presentación do itinerario cultural a Arcebispado e Cabildo Catedralicio, e a finais de novembro, a asignatura do convenio entre a Asociación de Concellos do Camiño e o Cabildo. Esas son as datas óptimas, que poden ser sempre fluctuacións, pero que vamos a facer o posible porque todo antes de fin de ano este demandado. O deseño do programa de hospitalidade ten que estar, o sea, estivemos reunións tamén con os párrocos, unha consulta despois os técnicos con cada un deles para xestionar con eles os sellados nos puntos que se consideren idóneos, tamén o sector turístico, tivo unha reunión recentemente, e tamén os concellos. A xestionado coa Igrexa estamos os centros religiosos, os enamorados credenciais de peregrino, acompañamento espiritual, aloxamento de peregrinos de organizacións religiosas, de diseño de programa de hospitalidade xestionado polo sector turístico, pois a recopilación de toda a oferta turística que hai no destino, os novos produtos homologables aos outros camiños e o selado de credenciais. No diseño de programa de hospitalidade xestionado polos concellos, pois hai que prever e traballar para o aloxamento de grandes peregrinacións, a información turística, a animación e a seguridade do camiño. Os traballos de adecuación, e aí temos que implicarnos profundamente os concellos, porque hai que manter os camiños limpos, os camiños seguros, para que podan ser transitados e que sexan, traslademos unha imaxe favorable e positiva da día, que non veñen a visitarnos e pasen polo camiño e din, non se pasa en tal punto. Eso temos que evitarlo, pero tamén hai que decir, Manuel está aquí, supoño que coincidirá, que non é un traballo sinxelo, porque vivimos nunha zona maravillosa que é Galicia, pero que a exuberante vegetación fai que sexa un traballo continuo o que hai que facer para manter os camiños, aparte de outras incidencias por parte de falta de turismo, que
bueno, no noso concello sucede, se pode visitar todo. Estamos deseando, todos temos intención de facer ese traballo e de facelo con responsabilidade. A comunicación e a promoción, pois estamos traballando un sitio web oficial, edición dunha guía digital, promoción en feiras, encontros profesionais, e comunicación xeral cos medios, porque a comunicación, se non comunicas, se non estás en todas as redes, non existes, non? Eso xa o sabemos. E espero non termos aburrido moito, sei que son moitos datos, que igual me estendí demasiado, que se tedes alguna pregunta despois de que nada, pois fale fora ao seu caso que ten que ir a unha reunión, pois podedes facelas. Para poder falar moito mellor, non? En primeiro lugar, pues, agradecervos a invitación a estas xornadas de historicidade sobre o camiño Muros Noia, sobre todo, bueno, pues, agradecer tamén a presencia do alcalde e da alcaldesa de Lousame, presidenta do Xeodestino Muros Noia, que para mí, como directora de turismo, pois é o que teño que destacar. Eu vou a falar do ámbito turístico, se me permitides. Bueno, o alcalde, sinceramente, Manuel, eu creo que o que dis da importancia que ten a actividade turística é fundamental. A xente, pois, o mellor non se dá conta da actividade turística e o que nos permite para sacar adiante, pois, precisamente nesta época do COVID ou época da crisis económicas como que estivemos pois tendo en pouco tempo, non? Agora xa non recordábamos esa crise, pero sí que estivemos nunha profunda crisis económica e grazas ao sector turístico pois podemos ir adiante, non só a nivel autonómico, senón a nivel nacional. A nivel nacional, o turismo é a potencia mundial. A potencia mundial. Somos o primeiro país en competitividade turística. Eso que quere decir que todas as empresas que teñan que ver con o mundo do turismo son as mellores do mundo, as que están en España. Eso é o primeiro. E somos o segundo en número de ingresos e número de turistas que nos visitan aquí a nivel nacional. Representa o 11% ou 12% do Producto Interior Bruto. Eso quere decir que de cada 100 euros que chegan as arcas autonómicas ou nacionais, 12 proceden do gasto do turista. Eso é o que quere decir. E supón pois, o 12% ou 13% do emprego. De cada 100 traballadores, 12 ou 13 traballan no ámbito turístico. Eso é fundamental. Por que digo iso? Porque nós, a nivel nacional, somos unha potencia turística, a maior actividade económica que existe no mundo, España, e a nivel autonómico, pois non representamos exactamente o mesmo. Representamos casi o 11% do Producto Interior Bruto dentro de Galicia. Actividade turística. Aí é importante. Que temos? O Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago ten unha historicidade pois impresionante. Xa pasan dos 800 anos, cando se descubriu a tumba do apóstolo Santiago e que agora pois, está na Catedral de Santiago. E, lóxicamente, dende aí, pois, de calquera lugar do mundo ata Santiago de Compostela, ata a Praza do Obradoiro, ata a tumba do apóstolo, eso, pois, son as rutas todas que chegan a venerar o apóstolo Santiago. De calquera lugar do mundo e por calquera ruta. O que estades aquí a falar, pois, é a historicidade. Eu creo que o traballo que levades desenvolvido, sinceramente, pois, xa ni moito, non? Recordo pois, estar pois, a asociación que defendía o Camiño de Inverno, que ali pasa tanto por Valdeorras como por la Ribeira Sacra, e que aquela pois, non estaban reconocidos, pero levaban 17 anos traballando, no ano 16, na Lei de Patrimonio Cultural, que son os competentes, na Lei de Patrimonio, é por lei, non é un decreto ni unha decisión discrecional, senón que por lei e por recoñecemento, si demostras a historicidade documentada, pois a tradición polas terras por onde transcurre,
pois podese, despois dun traballo feito, recoñecer ese cambio. De todas as maneiras, polo que estaba escoitando a Teresa, tedes dentro tamén da Lei de Patrimonio Cultural pois esa primeira opción que é a vía cultural, que o que xa permite pois é un traballo avanzadísimo, porque todos os camiños que están recoñecidos sinceramente dentro da lei non están delimitados. É dicir, o camiño portugués da costa aínda non está delimitado. Oficialmente está recoñecido, pero non está delimitado. Ese é o traballo dos concellos que, a través dos seus plans xerais, pois sí que avanzan muitísimo, porque despois ven, claro, que pasa por aquí ou pasa por alá, o mellor está escollendo un terreo que unha persoa propietaria particular e que non quere, bueno, pois eu creo que estes traballos que estades a facer, sinceramente, estáis avanzando máis que moitas das asociacións ou dos camiños que eu coñeza, porque son os pasos que normalmente hai que empezar pola base antes de chegar a... Pois eu creo que estades a facer un traballo bastante bo, pero que tamén o que os quero transmitir é que non todo é Camiño de Santiago, somos 313 concellos, pasan por 140 municipios, pero tamén os que van a ver pois, ese beneficio en toda Galicia. O Camiño de Santiago, sinceramente, o vinculan con Galicia, non só con Santiago de Compostela, cando falan do Camiño de Santiago, do Camiño de Inverno ou do Camiño do Norte, non pensan en Viveiro, en cando se fala do Camiño de Santiago, senón que están a ubicar o Camiño de Santiago en Galicia, e calquera lugar de Galicia, sinceramente, estemos máis preto do camiño ou un poquinho máis arroxados, sí que temos unha gran oportunidade, como recoñecía o alcalde. Nós temos un estudo que, como lo podo deixar, da capacidade de desenvolvemento económico que ten o Camiño de Santiago, pero tamén a capacidade que tedes os propios recursos. O alcalde falaba da carpintería de Ribeira. Efectivamente, a carpintería de Ribeira non está en toda Galicia. Aquí, se tedes ese potencial, eu animamos a que se desenvolva, porque é algo distinto e, sobre todo, unha tradición que non se pode deixar morrer, pero que sí que é unha visita moi interesante, ademais de cultural, turística, e que pode dar e xerar bastante beneficio. Temos tamén na zona de Cervo, carpintería de Ribeira, e aquí en propia Ribeira, pois tamén tedes carpintería de Ribeira, non? Pero sí que se podería facer tamén unha ruta moi interesante. Mirando para aí, para a ría que tedes, sinceramente, ten muitísima potencialidade. Xa sabedes que, ademais de ser un sector primario pola pesca, a pesca xa está permitida, Esteban o sabe, permítese xa actividade turística dentro da actividade mariñeira, dentro da actividade pesqueira, que é perfectamente compatible. E tedes aquí tamén unha zoa, alcalde, que é do turismo ornitolóxico, de ver o avistamento das aves, e dependendo da zona. Sinceramente, hai muitísima xente que ven a buscar ese turismo exclusivo que só lle podemos ofertar en Galicia, e aquí temos de todo iso. Temos as nosas rías. As nosas rías supoñen, ademais de ese turismo náutico, ese turismo mariñeiro, pois tamén supoñen a riqueza que ten os produtos gastronómicos. Ademais diso, bueno, pois aquí, como comentaba e recordaba o alcalde, pois tedes iniciativas que son as cabañas de Outes, que sinceramente eu creo que xa están recoñecidas a nivel internacional. Son coñecidísimas, é unha mostra do que se pode facer respetando a natureza de unha maneira sostible. E aquí, como recordaba Teresa, pois a capacidade de atracción de turistas, a pesar do COVID, pois sí que se mantivo. Sí que se mantivo porque a ocupación é importante, xente que está a buscar pois o contacto coa natureza, todo o que está a ofertar aquí. Por que vos estou contando iso? Porque, ademais do Camiño de Santiago, hai moitas cousas máis que se poden aproveitar no entorno do camiño e no entorno da historia dese Camiño de Santiago. Eu, pola miña parte, decir que o seu destino a comarca turística de Muros-Noia, si todos os alcaldes e alcaldesas traballan xunto, pero tamén se a sociedade civil traballa en conxunto, que a actividade tanto pública como privada estén llaman e que todos, entre vos, teñades un objetivo común que, polo que vexo, coincide
evidente que queredes que ese camiño estea recoñecido. Eu creo que os pasos que estades a dar son imprescindibles, pero tamén recordo que para o trazado é fundamental que os vosos plans xerais o recollan, non? Polo menos, e se vai avanzando. Unha vez que estea declarada tamén como vía cultural, e se a través da Federación Galega de Montañismo, pois naquelas rutas que pasen por paisaxes se recoñeza como vía homologada, non? De ruta de sendeirismo, pois tamén é un traballo avanzado que se vai tendo, porque exixe esas rutas de sendeirismo que como mínimo 5 anos teñen que estar completamente desbrozadas, limpas, etc. Eu creo que eses inicios, se seguides, pois como estades a facer, falando de xornadas, tendo tamén contacto con outras asociacións de amigos do Camiño de Santiago, de calquera lugar de Galicia ou incluso de outros lugares. Nós temos unha rede que é impresionante, que fala do Camiño de Santiago en todo o mundo, que son 300, pero que suman máis de 80.000 asociados en todo o mundo, en xente en Xapón, en China, en Sudáfrica, en Brasil, en toda Europa, e despois, sobre todo, en España e aquí en Galicia, que están a falar casi todos os días do Camiño de Santiago. Ese é o poder que temos, ese é a capacidade que temos. Precisamente eu teño agora o peche das xornadas de acollida cristiana no Centro Internacional de Peregrinos, pero por iso estaba na duda. Despois arriba, na costa tamén da Morte, en Ponteceso, estaban tamén a falar da capacidade que ten distintas rutas, e por iso eu creo que estamos en toda Galicia casi todos os días falando do Camiño de Santiago, a importancia que ten, esa oportunidade que non podemos perder, pero aínda que non pase por a nosa casa, eu son de Montareas, como recordaba, son de Montareas, por aí non pasa o camiño, pero sí que nos beneficiamos de que en Porriño está o camiño e veñen ás casas de turismo rural a pernoctar eses peregrinos porque non teñen capacidade suficiente por todos os trazados do camiño, non teñen por que ser a pé de calle ou de ruta, pero que sí que temos moita potencialidade, sobre todo agora. Chega un momento que o Ano Santo xa cobrou 20 anos. Temos un Ano Santo moi especial. Un Ano Santo que estábamos esperando despois de 11 anos que se celebrase, porque levábamos 11 anos sin celebrarlo, resulta que chega o COVID. Cal é a mensaxe que nos queremos seguir dando? Que Galicia é un destino seguro, que vayamos a onde vayamos e se vamos polo camiño, pois que temos plena seguridade de que a xente non se vai a contaxiar. Entón, co que contamos? Pois con eses plans de contingencia, con esa compromiso do sector privado que está a facer as cousas ben e que cando chegan ás súas casas para poder comer, dormir, cenar ou en calquera comercio que se mantén a distancia de seguridade, as condiciones higiénico-sanitarias, e despois, como mirades nas televisións, é importantísimo transmitir esa seguridade. Eu creo que a xente agora mesmo se lle falamos de Madrid é un pouco reacia para poder visitar, pero se lle falamos de Galicia están esperando tan pronto como podan sair, xa en coche ou en avión, queren vir a Galicia polo Camiño de Santiago, queren vir a Galicia unha vez que chegan polo Camiño de Santiago, queren coñecer todo o que estea. Se nós temos produtos como se están a facer aquí dos xeodestinos con distintas accións, temos produtos interesantes, van a vir. Se estades preparados e se estamos preparados, a xente vai nos a visitar. Lóxicamente, se queres ir nun sitio e non temos onde dormir, e non temos onde comer, e non temos xente preparada para atender, e se vai a vir tamén xente internacional e que non entenden o galego ou o castelán, tamén temos que ter coñecementos para poder recibir esa xente. Eu creo que temos que estar preparados. Eu sei que aquí, dende que existe o xeodestino, dende que estades a traballar, pouco a pouco, como dicía Teresa, vaise desenvolvendo, e todo o traballo que estades a demostrar con estas xornadas de historicidade Camiño Muros Noia, eu creo que máis pronto que tarde ides a conseguir seguro ese recoñecemento, e se non de todas as maneiras, se non se consigue, desde logo que xa o traballo que estades a facer
xa o que ides a conseguir como que ese trazado vais a acostumar a xente, pois como pasa con unha vía espiritual na zona do Salnés, e se está a facer, é tan transitado tamén como o Camiño de Santiago. A xente vai a vir por aquí e a xente vai bueno, pues gracias ao seu gasto a beneficiar a esta zona da ría de Muros Norte. Xa para rematar, decir, a miña alcalde e a alcaldesa, o digo porque son os representantes, non? Pero dirixime a todos vostedes, eu creo que temos en Galicia unha asignatura pendente, pero xa non só como Camiño de Santiago, eu falo do ámbito turístico. Temos unhas rías impresionantes que poderían ter actividade turística os 365 días do ano. Que eu recoñezo que a xente do mar está acostumada a ver a ría como o seu traballo que non quere disfrutar. Pero, sin embargo, a xente que non está acostumada a ver o mar está desexando vir ás rías para disfrutar do que sexa, de paddle surf, de facer unha ruta pola ría, de ver como se collen eses berberechos, de ver como se collen as navallas, de ver como, sinceramente, hai xente, aquí temos un luxo, porque son rías que están recollidas e que se poden navegar. Eu recordo ir a Bélxica, pois, o mellor un día como este, chovendo muitísimo, digo de gris, pero chovendo muitísimo e tal, a mí invitaron a sair nun barco de vela e eu decía, están locos, non? Están acostumados a... Eu creo que temos muitísima potencialidade. Temos 1.700 km de costa. Este vamos a ver, estamos tamén traballando coa Ruta dos Faros. A Ruta dos Faros para mí ten muitísima potencialidade tamén, que vai a ser igual que o Camiño de Santiago. É unha ruta turística que vai a permitir percorrer Galicia de a Guarda ata Ribadeo. Sinceramente temos unha riqueza impresionante. Si tamén podedes vincular esa vía con todo o que temos, como recordaba o alcalde, non só o Camiño de Santiago, senón tamén a capacidade que temos de xerar produto, contade con a Xunta de Galicia, contade con vicepresidencia, con o conselleiro Alfonso Rueda, e comigo como directora de turismo. Por a miña parte, nada máis, anímovos a que sigades traballando xuntos, porque eu creo que como se logran as cousas e con ese convencemento. E senón, sempre nos tedes aquí para seguir falando da ría de Muros Noia e a potencialidade que ten a nivel turístico. Muchísimas gracias. Bueno, pues que nos dices. En relación con estas últimas palabras, quiero invitar a viaxeres nos nosos barcos, navegantes nas embarcacións tradicionais, témolas aí amarradas. Mañá nas 4 da tarde faremos a ruta de Freixo, deste mismo sitio, está na unha das alternativas do Camiño de Santiago, por mar, e está, bueno, quedando un pouco planes, porque con o límite este de ocupación das sectarias non vamos a estudiar de toda a ocupación posible. Pero tamén temos un barquillo aí de nai, que está en Pancho, que nos vai a levar todos os que queirades. Si a veces que... No, venga. Pasa. Está nos responsables das embarcacións. Bueno, quedanos en realidad que nos cortamos máis porque xa temos 11 apuntados en todo que fomos fallados. Bueno, pues apuntados do todo. Pero bueno, si nos apuntades... As embarcacións, o das embarcacións internacionais, de verdad que é un atractivo único. En calquera lugar do mundo, vas a Malta, esas embarcacións tradicionais están aí. Aproveito nada que aquela cafetería de Ribeira de Salida, se todo vai ben, vai ser un pequeno museo de cafetería de Ribeira, se temos un proxecto, temos que licitar xa, e ademais, bueno, tamén aproveito que está a xente de Terra de Luz aquí, que ten varias
Vamos a eso. Yo creo que Pablo pido a palabra para continuar o fío de Doña Nara. Vamos a ver, fai 30 anos nun barquiño de madeira feito na doca de Pepito Farei, íbamos, que era o barco de Dontero, que había sido médico das minas de San Pis, íbamos navegando fai 30 anos cara a